O Diario Oficial de Galicia vende publicar a convocatoria dun concurso dotado con 5,5 millóns de euros para que os concellos de menos de 20.000 habitantes poidan implantar o sistema de digitalización nas ETAPs. Opción que van ter todos os concellos de menos de 20.000 habitantes, que veñen a ser máis do 90%, para tamén digitalizar, e en este caso as ETAPs. Falamos de abastecemento, falamos de auga, e aí pois estarán a disposición ao longo de todo un mes para posibles dúbidas que poidan ter, pero non deben de perder esta oportunidade. E non debemos de perder a oportunidade porque a auga ven a ser é un tesouro. Aínda que chova en Galicia, o que temos que ser e controladores desa auga, da calidad das augas e procurar ese abastecemento en todos os eidos, pero tamén sabemos que chega o verán e hai épocas de concentración de poboación e aí temos que ser o suficientemente eficientes. Tras implantar este sistema en 27 das 28 edades dependentes de Augas de Galicia, a Xunta busca agora replicalo no abastecemento, creando unha rede autonómica de estacións digitais para facer un seguimento continuo dos sistemas. A Xunta de Galicia, a través de Augas de Galicia, ven facendo os seus estudios e son uns estudios que concluíron nesa digitalización nas 27 das 28 edades das cales pois é responsable directa. E agora pois queremos afondar máis. Para que nos sirve digitalizar pois as edades? Primeiro, pois para facer un control de todo o que está saindo, do que entra e do que sae en tempo real, ver se hai certas incidencias, como atallar esas incidencias e ao final pois cumplir con eses parámetros que temos establecidos e dos cales sempre temos que ir a máis polo beneficio dos cidadáns e por suposto nunca podemos permitir pasarnos dos establecidos. A Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático lembrou que a aposta da Xunta pola digitalización das infraestruturas do ciclo da auga busca garantir a prestación duns servizos eficaces e eficientes, optimizando o uso da auga e preservando a súa calidade en tempo real.